tardes. Como vedes, o noso candidato de Pontevedra está fuerte, está animado e nos transmite a todos unha sensación agradable, que a ilusión e a pasión por aquelas cousas nas que creemos. Gracias a todas as compañeiras e compañeiros militantes que vimos a compartir uns minutos, unha hora ou hora pouco, de traballo para falar do que lle interesa ás persoas, das políticas que lle interesan ás persoas. Vamos a facer un foro onde vamos a escoitar as experiencias de algunhas compañeiras e compañeiros daquelas cousas que nós sabemos facer moi ben. Que sabemos facer moi ben que é a política municipal e particularmente as políticas de benestar e de ciudadanía. Facémolo nun momento que para nós é clave. Un momento clave porque vamos a abordar un programa electoral que o 22 de maio yo temos que difundir aos ciudadanos para que vexan un xeito distinto de gobernar este país. E o 22 de maio, se me permitides, sin que aparece unha obviedade, recordarvos, é un día no que xa pasou o 1 de marzo. 1 de marzo que cumple 2 anos dun goberno autonómico. 2 anos de un goberno que, cando estaba na oposición, tiña fórmulas para resolvelo todo e, cando chegou, non resolve nada. Un goberno que, cando era oposición, lle plantexaba a este país, pero como é posible que isto vaya tan mal? Eles iban a chegar con políticas de benestar sociales, sanidade, educación, e que, tristemente, este país está comprobando en carne propia que este goberno é un goberno que está levando a pique Galicia. Hoxe vamos a falar, por iniciativa da responsable de política municipal, da compañeira Mar Barcón, e de todos os compañeiros que, dentro da dirección do partido, dixemos como facemos o programa electoral. Pois vamos a facelo escoitándonos uns a outros e permitindo un escenario no que cada un aporte o mellor que ten. Por iso que nestas 2 horas, e no coloquio, na hora, é moi importante cada frase vosa, cada opinión vosa, porque cada opinión ven derivada dunha ilusión, dunha experiencia ou dunha proposta. E iso é o que nos vai a levar a construir un programa que estou seguro que vai a ser importante. Mirade, somos unha comunidade autónoma neste momento que o dicía moi ben Antón. A política social non é un dereito divino. Para empezar, porque non hai nada divino. A política social é un dereito que se construye en un elemento de sostenibilidade. Primeiro temos unha sociedade que crea recursos e depois hai unha diferencia entre a dereita e a esquerda. A dereita os recursos son para enriquecer a uns poucos e a esquerda os recursos os destina ao benestar da sociedade. Son elementos claves, somos todos iguales, non somos parecidos. Nós vamos a conseguir crear un elemento, unha sociedade productiva, competitiva, que genere unha certa riqueza para redistribuir esa riqueza en claves de equilibrar unha parte da nosa sociedade. Nós somos os ciudadanos que defendemos entre os outros ciudadanos 2 pilares fundamentales dun modelo social. 2 pilares que eu, aquí estades moitos concelleiros, moitos alcaldes, moitos futuros alcaldes, e que eu como secretario xeral vos pediría 2 cousas fundamentales. En todos os sitios, hoxe eu quero falar de benestar e ciudadanía. É moi frecuente que en todos os sitios teñamos concellarías de benestar, pero creo que en todos os sitios temos que crear unha concellaría de ciudadanía. Ese concepto de dereitos cívicos, ese concepto de dereitos ciudadanos, ese concepto de convivencia ciudadana, cívica, que é a que temos que implementar e a toda a xente, é un elemento clave que temos que estar facendo aí. Mirade, en este momento en Galicia se están producindo cousas graves. Somos a comunidade de España na que máis está crecendo o desemprego en todo o ano 2010. Recordades o de en 45 días acabaré con el paro. No, en un ano, 2010, pasamos a un crecemento do desemprego do 20,8%. Cando a media de toda España é do 8,6%. E cando outro socialista que gana as eleccións o mesmo día que Núñez Feijóo aquí, Pachi López, está creando emprego nun 6,8%. Zapatero goberna en toda España, Non é Zapatero quen crea nin quen destruye, senón que as políticas activas de emprego as gestiona e as dirixe cada unha das súas comunidades autónomas.
Mirade, vamos a falar, para levar aos 315 concellos, algo moi importante para os ciudadanos. Si para os ciudadanos hai algo que lle importa, son as bandeiras do benestar e da igualdade. E, sobre todo, porque xa as teñen identificadas con nós. De nós esperan, e dicía Antón tamén, un camiño máis ou un camiño menos. Un elemento de un parque infantil máis ou menos, pero onde nós non podemos fallar é nos elementos das políticas sociales. Políticas sociales fundamentalmente entendendo por elas a política que nos iguala, que nos fai iguales, que lle dá dereitos a que non nos ten. E non é un problema de ir a xente que ten menos recursos, por suposto, senón que é un equilibrio entre os ciudadanos normales. Eu quero facer un canto tamén a esa ciudadanía normal, anónima, que non ten por que ser nin a máis alta na escala, nin a máis baixa, que son aqueles que realmente esperan de nós e creen en nós que vamos a ser capaces de redistribuir ese modelo. O socialismo galego ten que constituirse no garante destas políticas sociales como vimos facendo ben. Queremos que hoxe aquí lle demos un repaso. Sabemos que é imposible falar de todo. En outros lugares falamos de urbanismo, de territorio, de medio ambiente, pero hoxe nos toca falar das vigas maestras do socialismo. Hoxe nos toca falar das pedras angulares do socialismo. Hoxe nos toca falar dos elementos diferenciadores na política socialista. E cada vez que falamos en este momento, corremos riscos de meter a pata. Eu a levo metido ben ao fondo, non? Cando a veces plantexabas queremos un modelo de sostenibilidade social na política social, que non significa en absoluto recortes, senón significa potenciar aqueles elementos que nos fortalecen. E hoxe temos que escoller aquí cales son os elementos diferenciales, hacia que sociedade camiñamos. Eu dicía ayer, eu digo xa aquí, xa, Antón, non fan falta ciudades expansivas. Xa non hai que crecer en urbanizacións. Xa se acabou a especulación. Xa o suelo e o territorio deixa de ser o máis importante. Agora toca facer outras cidades. Cidades para mellorar a calidad de vida dos que viven en elas. Cidades onde as guarderías de 0 a 3 pasan a ser fundamentales para conciliar a vida familiar e laboral. Cidades onde as bibliotecas, os centros culturales, os centros de día, as infraestructuras deportivas, son os que nos van a diferenciar a uns de outros. Por certo, nin falamos xa dos elementos vertebrales dos dereitos básicos como son a sanidade, a educación e a dependencia. Pero en política social non é tan clave eses tres elementos que dependen máis da comunidade autónoma, senón que eu creo que hoxe temos que soñar, decías ti, poñer en marcha hoxe que modelo de cidades e de vilas vamos a construir. Nos fai falta máis hormigón? Pouco. Nos fai falta máis infraestructuras? Poucas. As que sexan necesarias para mellorar os sistemas productivos. Nos fai falta crear máis zonas verdes? Non. Que nos fai falta? Crear máis elementos que nos melloren na calidad de vida e que nos fagan máis competitivos na sociedade do futuro. Como se compite mellor? Que a ferramenta máis bella do mundo, que a educación. Invertindo na loita contra o fracaso escolar, apostando por a sociedade do conhecemento, apostando por a innovación, creando centros e axudando permanentemente a conciliación da vida familiar e laboral, creando centros para os nosos maiores, creando talleres de memoria, apostando por eses sistemas que son transversales e que van a facer que donde goberna un ou unha socialista hai unhas políticas completamente distintas donde goberna o Partido Popular. Nós gobernamos para as persoas. Eles gobernan para os intereses. Nós temos que ser os que defendemos as persoas. E permitidme que remate con un concepto que eu creo que temos que abordar e poñer encima da mesa acompañado sempre do modelo de benestar, que é os dereitos de ciudadanía. Dende os socialistas temos que entender a ciudadanía como un dereito esencial das persoas. Un dereito que implica o salto á participación activa e efectiva na administración de bens públicos e na procura de intereses. Isto supón claramente o que poñemos aquí detrás. Gobernar claramente para as persoas, antepoñer os direitos o canles de participación e, sobre todo, unha cousa que eu vos pido
que fagades onde gobernamos e onde vamos a gobernar é que nunca fagamos o que está facendo o Partido Popular. Nunca usaremos as administracións contra as persoas. Estamos vivindo un ataque sistemático da dereita en toda España, pero particularmente en Galicia, donde non teñen o máis mínimo recato en usar a administración pública contra os ciudadanos en unha clara discriminación por términos fundamentalmente ideológicos. Vivimos fai meses como impunemente a administración autonómica entraba a saco con falsos inspectores nas sedes dos sindicatos facendo o que era todo un ataque a un modelo democrático. Estamos vivindo como alcaldes, como representantes da oposición, como eles usan a administración non para xestionar a vida dos ciudadanos, sino para atemorizar e chantaxear ideológicamente a todos os que non pensan como eles. Eu creo que debemos de plantar cara a un modelo onde nós temos que gobernar para todos, pero lle temos que exixir a donde goberna o Partido Popular que non se pode usar a administración por discriminación nin religiosa, nin ideológica, nin de xénero. Algo que parece elemental, pero de que fala este? Falo do que está pasando en este país. Falo donde conselleiros como Rueda e como todos eles só ven na administración un elemento de confrontación política, non para mellorar a calidade de vida dos ciudadanos, senón para ver como paramos aqueles alcaldes que son de outro color político. E quen está facendo oposición aos nosos alcaldes non están sendo a oposición donde gobernan, está sendo o goberno autonómico, bloqueando proxectos, repartindo fondos con discriminación absoluta de criterios e usando a administración en claves absolutamente de partidos. Os ciudadanos, compañeros e compañeras, esperan de nós cousas completamente distintas. Esperan de nós que seamos o cerne dunha política que nos leve a garantir os dereitos do benestar, os dereitos dun Estado social, que nos leva a decir as verdades con rigor, que nos leva a decir que café para todos é moi difícil, pero que vamos a priorizar os elementos donde, con criterios obxectivos, podamos poñer encima da mesa ese tipo de alternativas. E, sobre todo, compañeros e compañeras, vamos a garantizarlle aos ciudadanos que non só, cando nós gobernemos ou gobernamos, nunca o faremos con discriminación ideológica. Que nós gobernaremos igual aos ciudadanos, sexan do PP, do BNG ou sexan do Partido Socialista. Que nós gobernaremos con criterios de legislación que temos encima da mesa. Pero ao mesmo tempo necesitamos ser duros e parar esa ola nacional donde desde Andalucía, pasando por Madrid, pasando por todos os sitios donde poden atacar, se convirta o debate político nun ataque frontal desde a administración con claves ideolóxicas. Non lle podemos permitir a este goberno autonómico que usen o goberno e a administración para atacar as administracións xeneradas, gobernadas por persoas distintas. Nos quedan unhas horas de traballo, nos quedan uns minutos largos, no que nós temos que salir daqui, compañeros e compañeras, que as ideas máis claras e máis reforzadas de como estemos ahora. Unha idea básica que a dixemos Mar, Antón e eu. O corazón do socialismo é o estado de benestar. Unha sensación onde as vigas que van a sustentar o noso modelo de gestión política son os dereitos cívicos dos ciudadanos e un estado de benestar sostenible con criterios. Pero a todo eso temos que darlle forma. E temos que facelo escoitándonos. E temos compañeras e compañeras. Seguramente en esta mesa podrían estar calquera dos que estamos aquí sentados, dos que temos experiencia política. Hai que escoller, hai que buscar. E vamos a poñer a compañeiras e compañeros que nos van a dar unha visión. Recordade que non só é importante o que falen eles. O importante é o que pensemos todos. E o importante é que, cando surda o debate, seamos capaces de ir aportando frases, ideas ou conceptos que van a salir reflexados en ese programa electoral que a finales do mes de marzo estaremos todos en disposición de presentarnos. Remato, Antón, desexándoche en Pontevedra, pero a todos os compañeiros de calquer parte de Galicia que estamos aquí, desexándonos o mellor dos resultados. O Partido Socialista non lle fai falta o poder, pero temos que gobernar para transformar este país.
E temos que gobernar para facer cousas que nos van a diferenciar de todos eles. Eu creo que o luxo de ter un candidato como Antón, pero o luxo que temos en tantas vilas, en tantos povos, de candidatas como as que están aquí enfrente en cada sitio, nos teñen que levar a unha cousa que nos fai falta en este momento. Aumentar a nosa autoestima. Somos o partido mayoritario absolutamente en Galicia en política municipal. 1.300 concelleiras e concelleiros, máis de 100 alcaldes, 2 diputacións, 80 parlamentarios. Gobernamos en cerca dos 60 das mulleres e dos homes de Galicia en términos municipales. Somos os que estamos tirando deste país. Ante a falla absoluta de política do goberno autonómico, somos nós e o goberno do Estado quen está sacando adiante este país. Por iso que ningún complexo, ningún baixón é solamente pensar que non nos chega co que temos. Temos que incrementar concelleiros, temos que incrementar alcaldías, temos que incrementar a dar esa batalla por esta disputación que se vai a disputar en Fotofinis, que xa se disputou en Fotofinis fai 4 anos e que vamos a volver a disputala con eles. E que se nós creemos en nos mesmos e se non damos ninguna batalla nin por perdida e moito menos por ganada, vai haber partido hasta o último segundo. Eu estou seguro de que en esta provincia, como en todas, eu veño de Ourense, ou estamos en Lugo, ou estamos en Coruña, estamos todos traballando a tope. É certo que a veces cando lemos os periódicos parece que vivimos en mundos distintos, pero sobre todo vos pido, o mellor medio de comunicación é escoitar a xente e ver con eles que por moitos titulares que nos vendan desde o goberno central, Galicia en educación, en emprego, en sanidade e en dependencia está peor que nunca. En dereitos de ciudadanía, en benestar, está peor que nunca. E que fai falta alguén enfrente non só que lle pare os pés, sino que retome este país a onde nunca debimos haber deixado fai 2 anos. Pero para eso, o resultado das municipales, amigas e amigos, vai a ser clave. A traballar, a debatir, a formarnos e a ganarlles. Gracias.